Merlo, que é un merlo moi larpeiro. Pero non vos levantedes, seguide aí sentado, porque a continuación outro grupo vai representar o conto titulado Amelia quere un can, que trata dunha nena a que lle gustan moitos animais. Que o pasedes ben e ata logo. Chirlomerlo andaba os figos polas polas da figueira e chegaron 10 amigos con baloiras da veleira. Chirlomerlo, vai de aí, deixa os figos para nós, que se os comes todos ti, non sabremos estar vos. Na figueira estou a gusto, e non quero ainda marchar, pois non é tampouco xusto que eu non poida nin xantar. Chirlomerlo, ti chegaches cando estaba alborexando e cos figos que papaches case estás arrebentando. Aunque é pouco meu tamaño, son anchiño de barriga, e non vos parece extraño que nos figos siga. Chirlomerlo, vai aos prados e alimentate de vermes, pois os figos son pesados, temos medo de que enfermes. Ten cada cousa o seu día, e o seu intre e a súa hora, e o que onte me apetecía, pouco me apetece agora. Chirlomerlo, non falamos por valerse nin curar, senón porque desexamos que te vayas a outra parte. Iso xa vos lo sabía, e non me parece raro, pois xa a mí me parecía moito amor por un paxaro. Chirlomerlo, ten procuro que non vai ten escopeta, e ha de vir pegar seguro se o yo digo Viren xa cunha ameaza, e iso dame pouco gusto, mais non é tempo de caza, e por iso non me asusto. Chirlomerlo, mira o figo que hai no alto da figueira. Se queres ser noso amigo, xa sabes a maneira. Iso xa me gusta máis, e xa causa con máis xeito. Se queredes algúns máis, o vos o digo, meu feito. Chirlomerlo, vai notando que as baloiras son moi curtas, e así vai nos compensando polos figos que nos furtas. Os de arriba son menores, porque da mansa roxeira, e os merliños voadores somos os reis da figueira. Chirlomerlo, se os rapaces tiveramos corpo alado, seríamos ben capaces de quitarvos o reinado. Mais a causa da grandura deses corpos que vos tedes, cunhas ás a miña altura, remontarvos non podedes. Chirlomerlo, pode ser, e tamén pode que non, pois tamén ben que facer, pode darche un avión. Meus rapaces, xa noitece, eu estou xa ben fartiño, sendo así, se vos parece, vou voando cara ao niño. Chirlomerlo, ata mañá, sen baloiras nos veremos, porque falta non manxar un amigo como temos. E deixaron a figueira, Chirlomerlo e os amigos, entre vos e quen vos queira, quedan nela moitos figos. Amelia é unha nena que está xogando coas súas amigas no seu cuarto. Os seus pais están sentados nas súas cadeiras favoritas. O seu pai lendo o xornal e a súa nai tecendo unha bufanda. Amelia entrou no salón. Papá, estaba pensando... O seu pai suspirou. Cando Amelia pensa, seguro que haberá problema. Amelia continuou. Papá, non poderíamos ter
para su cuarto con cara de pena. Decontado, regresó. Mamá, se non podemos ter un can, poderíamos ter unha agria. Faríamos un niño por aquí e non precisaríamos levala de paseo. Non podemos ter unha agria. As aglias viven nas montañas e precisan moito espazo para voar. Unha agria estaría moi triste aquí pechada. Dixo Amelia e marchou para o seu cuarto con cara de pena. Mais tarde, volveu. Papá, se non podemos ter unha agria, poderíamos ter un cabalo. Eu teríamos que xogar pola cociña e tamén lle poñería os cacos. Amelia, non podemos ter un cabalo. Os cabalos viven no campo e precisan moita erva para comer. A un cabalo non lle gustaría nada vivir aquí. Dixo Amelia e marchou para o seu cuarto con cara de pena. Daí un pouco, volveu. Mamá, se non podemos ter un cabalo, poderíamos ter un elefante. Eles bailarían coa súa trampa e prométoche que me erguerei de contado para ir á escola. Elefantes, Amelia? Os elefantes son grandes, máis grandes que este salón. A eles gustalles vivir en espazos moi abertos e rañar o lombo contra as árbores. Ademais, un elefante non entraría pola porta. Agora vai xogar a teu cuarto. Dixo Amelia e marchou para o seu cuarto con cara de pena. O seu pai casi non tivo tempo de abrir o xornal cando ela regresou. Papá, se non podemos ter un elefante, poderíamos ter unha balea. Esa vería no seu nome. María me baile con un chorro de auga. Amelia, baleas son enormes, máis grandes que toda esta casa. Elas viven no mar. Precisan moita agua. Poderíamos guardala na bañeira. Dixo Amelia con esperanza. Amelia, por última vez, non podemos ter unha balea. Tampouco poderíamos ter un crocodilo, nin un hipopótamo, nin un canguro, nin un dinosaurio. Xa está ben, vai xogar no teu cuarto e déixame ler o xornal en paz. Dixo Amelia e marchou para o seu cuarto con cara de pena. Uns minutos despois, regresou. Mamá, se non podemos ter ninguna agria, nin un cabalo, nin un elefante, nin unha balea, nin un dinosaurio, nin un crocodilo, nin un canguro, nin un hipopótamo, poderíamos ter un canciño. Un can? Un canciño? Amelia, esa é unha boísima idea. Poderíamos leválo a pasear polo parque, dormiría no teu cuarto e non deixaría que os monstros se achegasen á túa cama. Sí, será maravilloso ter un canciño. Grandes plazas son os mellores pais do mundo. Amelia sorriu e marchou para o seu cuarto pensando. Ás veces, custa moito convencer os maiores, pero ao final, case sempre acaban entrando en razón. E colorín colorado, este conto está rematado.